Ola, benvidos unha semana máis a Polingra. Esta semana traemos material para os máis pequenos. Estade atentos. Como podedes ver, trátase dun xogo de cartas. Escollemos 10 animais e de cada animal temos 4 cartas enumeradas. Polo tanto, aí podemos ver o nome escrito dos distintos animais cando é a carta do número 1 en singular e no resto das cartas en plural. Escollemos tamén o animal caracol, como podedes ver, precisamente porque ten un plural diferente que o is, non? Polo tanto, para habituarnos ao seu uso. Temos cans, esquíos, xoaniñas. O xogo consistiría en o reto de ordenar as cartas do 1 ao 4 e gañaría o equipo que antes consiga facelo. Poñemos as cartas boca abaixo, escollemos tantas cartas como o número de animales queremos que os nenos ordenen. Para poñer os animais en orde, temos que ir descartándoos, dándolles voltas á carta e non podemos utilizar ningún dos animais que nos saian ata que non nos saia o número 1. Entón, despois do número 1, se primeiro nos sae o número 1 de mouchos, como é o caso, agora o noso equipo terá que ir por turnos intentando buscar o número 2. Así continuamente ata o final do xogo, que se completará cando consigamos ordenar do 1 ao 4 todos os animais que teñamos no noso equipo. Para comezar, a dinámica pode semellar complexa para os nenos, polo tanto eu comezaría dunha forma moi sinxela. Poñería grupos pequenos, 4 nenos contra 4 nenos e 2 animais a escoller. Entón, gañaría o que primeiro consigue enumerar de 1 a 4 un solo animal. E, según se vayan adaptando tamén ao xogo, podedes utilizar máis cartas, facer grupos máis grandes e complicalo desa forma un poquinho máis. Se vos parece interesante, teñemos unha noticia xenial. Por primeira vez, este material vai estar publicado tamén en outras linguas. Témolo disponible en italiano, en castelán, en catalán, vasco, inglés. Polo tanto, se queredes imprimilo en algunha desas linguas, tedes que suscribirvos á canle de YouTube, seguirnos en Instagram, que somos Polingra Galego, Polingra Recuncho da Lingua tamén atopades. E escribirme unha mensaxe indicándome, a través destas redes, indicándome en que lingua queredes. Pode ser moi útil mesturar este material nun mesmo centro en distintas linguas, porque nos vai a permitir interiorizar o vocabulario con máis facilidade e tamén ver as relacións que hai entre unhas linguas e outras. Polo tanto, non os esquezades compartir isto cos vosos amigos, con todos os que poidan estar interesados, suscribirvos na campá de abaixo e seguir as instruccións se estades interesados no material.